A Xunta vende a adxudicar por un importe duns 128.000 euros as obras de acondicionamento dos locais que acollerán o futuro punto de encontro familiar de Ribeira, emprazado na zona de Fontán. A capital Barbanzá converterase así no 8º concello galego, despois das 7 cidades, en contar con este servizo dirixido a familias con proxenitores separadas ou en trámites de separación. O prazo de execución rematará como moi tarde no mes de outubro e ao mesmo tempo xa estamos preparando a licitación da xestión do servizo. Isto quere dicir que, polo tanto, que imos en prazo para cumprir o compromiso que fixemos co alcalde e co Concello de Ribeira, obviamente, de que o punto de encontro familiar estea en funcionamento antes de que remate este ano. É dicir, que no 2021 estará xa en funcionamento o 8º punto de encontro familiar de Galicia, o primeiro, como dicía, fora das 7 grandes cidades. O alcalde Manuel Ruiz agradeceu a posta en marcha deste servizo, tan necesario para o municipio e tamén por extensión para toda a comarca do Barbanza, que evitará moitas familias os desprazamentos. Que non só vai a axudar a reducir esa lista, digamos, de espera ou o tempo de espera para desplazarse a Santiago, sino que tamén vai a ser unha axuda importante para os profesionales da xusticia. É dicir que, bueno, que o Concello está moi satisfeito de que este ano se poña en funcionamento, que ve recompensado o seu esforzo de dotar o local para accederllo á Consellería. Neste punto, as familias disporán dun espazo para reunirse cos fillos e contarán con servizo de orientación e asesoramento nas cuestións relativas á tutela dos menores. O novo punto de encontro dará servizo a familias de todos os concellos da comarca, funcionará os 7 días á semana e contará cunha media de 6 traballadores.